Primeira xornada do xuízo contra o home que disparou a súa exparella no Grove no ano 2018. Na súa declaración asegurou que non recordaba nada dos feitos. Que tal? Moi boa noite. O acusado enfrontase unha pena de case 22 anos de cadea. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Desartellada unha organización de Vilanova de Arousa que distribuía cocaína por España e Portugal. Empregaban vehículos con dobres fondos. Hai 2 persoas detidas. Iníciase a licitación das obras do novo Centro de Saúde de Vilagarcía de Arousa. Suporá un investimento de 19 millóns de euros. A intención é que as obras comecen a finais deste 2024. Pontevedra quere poñer coto á apertura de vivendas de uso turístico no centro histórico. Aplicarase o mesmo regulamento que no resto da cidade. Esteban Ares, novo presidente do PP de Lousame. Ares obtivo o respaldo do 100% dos votos emitidos no Congreso local. Aguiño rendeu homenaxe á Virxe do Carme cunha procesión marítima. A patroa dos mariñeiros percorreu a ría en catamarán, escoltada por numerosas embarcacións. Estamos nas novas do día. Comezamos. Primeira xornada do xuízo contra o home que disparou a súa exparella no Grove no ano 2018. A preguntas da Fiscalía, o acusado asegurou que non recorda nada dos feitos. Enfróntase unha pena de case 22 anos de cadea. O home que disparou a súa exparella no Grove no 2018 asegura que non recorda nada dos feitos. Hoxe celebrouse a primeira xornada do xuízo na Audiencia Provincial de Pontevedra. El chegou en ambulancia en cadeira de rodas e con máscara. O acusado asegurou que todas as referencias que ten sobre o sucedido en decembro de 2018 son polo lido na prensa. Recordemos que o día 5 disparou a súa exparella e se atrincherou na casa dela para despois pegarse 2 tiros. Tralo intento de suicidio, o home estivo en coma e permaneceu ingresado 2 meses. Entrou en prisión, pero quedou en liberdade no 2020. Nos últimos meses regresou ao cárcere para asegurar a súa presenza no xuízo. No tempo que estivo en liberdade, a súa vítima denunciou numerosos quebrantamentos da orde de afastamento. Hoxe prestaron declaración tanto o acusado como a vítima e a filla. Aínda que a vista arrancou cun acordo entre ambas partes, finalmente o acusado mudou de postura e non recoñeceu os feitos. O xuízo retomarase o vindeiro mércores 24 de xullo. O agresor enfrontase a unha pena de 21 anos e 11 meses de prisión. A Fiscalía acusa o dun delito de maltrato habitual co agravante de que os feitos sucederon no domicilio da vítima en presenza da súa filla menor, un delito continuado de quebrantamento da orde de afastamento, un delito de asasinato con aleivosía en grau de tentativa co agravante de parentesco e de xénero e un delito de tenza de armas prohibidas. Desartellada unha organización de Vilanova de Arousa que distribuía cocaína por España e Portugal. Para o transporte da droga empregaban vehículos con dobres fondos. No marco deste operativo, bautizado como Patinete, foron detidas 2 persoas. O principal investigado, que permanecera máis dun mes en paradoiro descoñecido, e o condutor dun vehículo que transportaba 50 kilos de cocaína e que foi interceptado na AP9. Os 2 homes están en prisión. As investigacións comezaron hai máis dun ano cando o Servizo de Vixilancia Aduaneira de Vigo detectou que o principal investigado, xa coñecido pola súa relación co tráfico de drogas vía marítima, estaba a realizar continuos desprazamentos a diferentes puntos da Península Ibérica. As pesquisas amosaron que no reparto da droga empregaban 2 vehículos, un como lanzadeira e outro para transportar a cocaína. Neste tempo realizaron preto dunha vintena de viaxes. Ademais da intervención na autoestrada, os axentes realizaron 5 rexistros en domicilios e naves, 3 deles na zona de Vilanova de Arousa e 2 noutras tantas localidades de Sevilla. Nunha das naves do Concello Vilanovés detectaron un tractor de grandes dimensións, dos que se empregan habitualmente para trasladar embarcacións.
Fondo pesar en Ribeira e, por extensión, en toda a comarca do Barbanza polo falecemento do profesor Xosé Antón Parada. Tiña 72 anos. Natural de Moaña, residiu boa parte da súa vida en Ribeira. Doutor en Filoloxía Clásica e mestre de ensino medio en varios institutos da zona, o último antes de xubilarse no da Pobra do Caramiñal. Entre os seus méritos figura a tradución dende a súa lingua orixinal o acadio do Código Hammurabi. Durante case 8 anos foi concelleiro do Bénega en Ribeira. A capela ardente cos seus restos mortais estivo instalada no tanatorio do Barbanza en Xarás, onde foi incinerado a última hora desta tarde. Iníciase a licitación das obras do novo Centro de Saúde de Vilagarcía de Arousa. Hoxe a conselleira de Planificación de Infraestructuras e o seu homólogo de Sanidade visitaron a parcela onde se vai construir o edificio. O novo equipamento suporá un investimento de 19 millóns de euros. A intención é que as obras comecen a finais deste 2024. Os conselleiros de Sanidade e de Planificación de Infraestructuras visitaron hoxe a parcela que ocupará o futuro novo Centro de Saúde de Vilagarcía de Arousa, ocasión que aproveitaron para anunciar unha agardada noticia, a licitación das obras deste novo equipamento. A este día histórico, toda vez que hoxe, como sabedes, hai publicado no perfil do contratante o inicio da licitación para a construción deste novo Centro de Saúde para Vilagarcía. É un prazer que este goberno autonómico está claramente a investir fortemente non só na renovación das infraestructuras sanitarias, senón tamén na creación de novas infraestructuras sanitarias. As empresas interesadas en facerse co proxecto poden presentar as súas ofertas ata o vindeiro 20 de agosto. A obra está orzamentada en máis de 19 millóns de euros e a intención é que poidan comezar a finais deste 2024. O prazo de execución é de 24 meses. O futuro dese centro é moi prometedor. Falamos da modernidade, de innovación, algo que vai permitir facer unha asistencia sanitaria eficaz cos pacientes, eficiencia co sistema, sostenible e tamén afable tanto cos pacientes como os profesionales sanitarios. O novo Centro de Saúde contará cunha superficie de 8.300 metros cadrados e terá forma de dobre U, xerando dúas prazas abertas cara á cidade. O plan funcional establecido para o novo Centro de Saúde de Vilagarcía prevé chegar ás 18 consultas de medicina xeral, outras 17 consultas de enfermaría, 4 máis, 6 consultas de pediatría e 5 de enfermaría pediátrica. 16 anos despois de que Vilagarcía reivindicase a construción do Centro de Saúde na parcela da antigua Comandancia Militar de Vilagarcía, a pesares de moitos atrancos ao longo de tantos anos, finalmente hoxe é unha realidade e podemos darnos as felicitacións a todos os vilagarcías e vilagarcías por loitar por a consecución deste centro de saúde tan necesario. Recordaba antes co conselleiro que o actual centro de saúde foi construído no ano 69. Vilagarcía, con preto de 38.000 habitantes, necesitaba un centro de saúde de referencia. As instalacións contarán tamén con 2 consultas de odontoloxía, 2 de fisioterapia, unha de nutricionista, outra de psicoloxía e 2 de matrona, entre outras. Ademais da sala de técnicas de toma de mostras, de lactancia, de educación para a saúde ou de rehabilitación con 6 cabinas. Tamén haberá un espazo para a área do punto de atención continuada. No seu paso por Vilagarcía, a conselleira de Vivenda fixo tamén entrega de 2 vivendas de promoción pública en réxime de alugueiro na rúa Bosque dos Desamparados. María Martínez insistiu en que o obxectivo da Xunta de Galicia é que máis familias poidan conseguir acceder así a unha vivenda de calidade e asequible. As beneficiarias neste caso son 2 mulleres maiores de 60 anos. As vivendas entregadas son 2 pisos que forman parte dos 50 que o Instituto Galego de Vivenda e Solo ten en propiedade en Vilagarcía. En toda a provincia de Pontevedra conta con máis dun milleiro de vivendas de promoción pública para arrendar, roldando as 3.800 en toda Galicia. Pontevedra quere poñer coto á apertura de vivendas de uso turístico no centro histórico. A partir da entrada en vigor dos novos criterios, aplicaránse nas rúas da zona vella o mesmo regulamento que no resto da cidade. Até de agora este espazo tiña un réxime distinto. Deste xeito, só se autorizarán vivendas de uso turístico en edificios completos en baixos ou nos primeiros andares.
para non dormirnos nos loureiros e previr o que outras cidades xa están a sufrir a respecto das vivendas de uso turístico. Creemos que isto vai a ser positivo á hora do establecemento de vivendas pois no casco histórico, vai a clarificar un punto que ata agora pois non tiñamos os servizos técnicos pois clarificado, e ademais creo que vai a ser útil de cara ao futuro pois para previr que se realice pois un incremento exponencial de vivendas de uso turístico que ao final pois acabe por facer incompatible estas vivendas co uso residencial, que como vos digo antes é o que máis quere o PEPRICA, e así o establecemos. Na actualidade están rexistradas un total de 90 vivendas de uso turístico no centro histórico, o que supón un 6% das vivendas existentes nesta zona da cidade. A día de hoxe constan no Concello de Pontevedra 11 comunicacións previas de apertura de vivendas de uso turístico, algunhas delas sen resolver, das que 3 son edificios completos, en concreto vivendas unifamiliares. Dentro do conxunto histórico, explican dende o goberno local, existen ao redor de 20 edificios completos destinados a uso hoteleiro. Segundo apuntou Ouviña, o centro histórico non estaba limitado polo mesmo criterio que o resto da cidade para favorecer a rehabilitación de vivendas. Portos de Galicia ven de sacar a licitación a renovación do firme da explanada do Peirao de Rianxo, concretamente o tramo comprendido entre a gasolineira do Porto e a lonxa. A actuación, que se prevé executar a partir do mes de setembro, incluirá a renovación do pavimento mediante o estendido de mestura bituminosa e a renovación das marcas viarias. Trátase dunha actuación moi agardada tanto polos usuarios do Porto como tamén polo Executivo local, que dende hai tempo viñan solicitando o seu arranxo polo mal estado no que se atopaba o firme. Esteban Ares ven de ser elixido como novo presidente do Partido Popular de Lousame. Ares obtivo o respaldo do 100% dos votos emitidos durante o Congreso Local da formación celebrado a última hora da tarde de onte nos locais do restaurante O Trapeiro. Diante da militancia e tamén de moitos simpatizantes da formación que quixeron estar presentes no acto arroupando o candidato, Esteban Ares foi proclamado como novo presidente do Partido Popular de Lousame. Fixo co respaldo do 100% dos votos emitidos. No acto contou tamén co arroupo de pesos pesados do partido a nivel autonómico e provincial, como é o caso da secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, e do presidente provincial, Diego Calvo, entre outros. No seu discurso, quixo agradecer a todas as persoas que apoiaron a súa candidatura, cunha mención especial para a actual alcaldesa Teresa Villaverde, a persoa que apostou por el para a súa entrada en política. A persoa que me acolleu cos brazos abertos a esta familia e a persoa que me afiliou a esta familia foi Teresa Villaverde. Me abreu as portas deste partido. Eu con 18 anos lle pedín que me afiliara e ela me acolleu como se fora a súa familia. En canto ás responsabilidades que se marca a fronte da formación a nivel local, figura o de manter os bons resultados acadados para o Partido Popular nos distintos comicios celebrados nas últimas 2 décadas, ensanchar o partido, abrindo as portas a todas aquelas persoas do municipio que queiran aportar algo. De que isto é unha familia, porque somos un concello pequeno e é importante que todos nos levemos ben, que todos traballemos ao unísono e que todos teñamos sempre un mismo obxectivo. E o primeiro que temos que ter clarísimo é que temos que estar orgullosos do concello que temos, orgullosos de ser de Lousame. Cambados acolleu onte a 10ª Asemblea Xeral do Grupo de Desenvolvemento Rural Salneso-Llaumia, un encontro no que se aprobaron as contas anuais de 2023, presentáronse os orzamentos de 2024 e avaliáronse os resultados dos 224 proxectos que conseguiron achegas no marco do programa Líder 2014-2020, unhas axudas que roldaron os 2,9 millóns de euros. Dende o 2014, o Grupo de Desenvolvemento Rural Salneso-Llaumia apoiou a posta en marcha de 224 proxectos no marco do programa Líder 2014-2020. Proxectos que no seu conxunto recibiron axudas de case 2,9 millóns de euros e que representan máis de 13 millóns de investimentos repercutidos nas comarcas do GDR.
Eu penso que efectivamente o GDR está a servir para esa finalidade para a cal foi creado, esa teima e eses elementos fundacionais de xerar emprego, de fixar poboación rural, de xerar sinerxias na propia comarca. Creo que ao longo destes anos tense demostrado moi activamente que se están conseguindo cousas. Hai un tecido moi dinámico, o tecido do Salnés Ulla-Umia, e preséntanse moitos proxectos, e a idea é ser quen de poder identificalos, baremalos e poder axudalos nas nosas posibilidades. Estes datos foron tratados onte na 10ª Asamblea Xeral do Grupo que se celebrou en Cambados. Aprobar o orzamento do ano 23, presentar o orzamento do ano 24 e tamén, como non, facer unha escolma de todos os 224 proxectos que ao longo desta temporada se teñen traído aquí ao GDR, ver un pouco que indicadores, como repercutiron a nivel económico na comarca, canto emprego se creou, facer un pouco unha escolma de todos eles e ver que efectivamente estamos nese bo camiño. No marco deste encontro, a directiva do GDR deu tamén conta da próxima sinatura dos convenios para conseguir novos fondos do Plan Estratégico da Política Agraria Común do LEADER 2023-2027. Tamén da próxima convocatoria de axudas que agardan poñer en marcha a principios do vindeiro ano. Confiábamos, e así o fixen saber, que nesta remuda tamén que ten habido dende a propia Consellería de Medio Rural e tamén desde a dirección da GADER, xente que directa ou indirectamente coñece de primeira man cal é a problemática destes grupos, e espero, e así o considero, que desde esa sensibilidade serán quen de dotarnos de máis cartos que nos poidan facer tamén facer frente a cada vez máis proxectos que as oficinas do noso GDR chegan todos os días con xente que ten un proxecto que presentar e que pide axuda para poder sacalo adiante. A esta Asamblea Xeral asistiron representantes de asociacións como Mulleres Rurais de Ribadumia, Bata de Vilagarcía, o Batuqueiro de Cambados, Arousa Moza, a Asociación Española contra o Cancro de Sanxenxo ou a Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Noalla. Tamén representantes da Deputación de Pontevedra e dos concellos de Cambados, Portas, Moraña, O Grove, Sanxenxo, Meaño, Ribadumia ou Meis. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Partido Socialista de Pontevedra demanda ao Concello que adopte medidas para garantir a participación das persoas con discapacidade nas diferentes citas festeiras da cidade. A intención do PSOE é levar unha moción ao vindeiro pleno. Trátase, en definitiva, de que todos e todas, con independencia da discapacidade que podamos ter, podamos disfrutar en pé de igualdade da nosa cidade nestes meses festivos, nestes meses nos que, dentro do maravilloso que vivir en Pontevedra, pois é aínda máis maravilloso poder residir nesta cidade, e creo que unha administración municipal sensible, unha administración municipal que respeta e que traballa polo interese de todos os seus veciños e veciñas, ten que garantir tamén que as persoas con discapacidade podan disfrutar en pé de igualdade da súa programación festiva e da súa programación cultural. Os socialistas demandan que se adopten medidas que garantan a participación das persoas con discapacidade nas cabalgatas, actividades de Nadal, Entroido e todos aqueles eventos que se desenvolven ao longo do ano no municipio. Entre as peticións concretas que se recollen nesta iniciativa, froito das achegas realizadas por diferentes colectivos sociais e asociacións de nais e pais, inclúense a de establecer un acceso preferente para persoas con discapacidade física ou intelectual igual ou superior ao 33% nas diferentes atraccións, actividades ou actos culturais e festivos organizados polo Concello de Pontevedra. Que se determinen 2 horas diarias en música e con luces fixas nas atraccións para o seu uso por parte de nenos con trastornos do espectro autista e outros tipos de discapacidade, un sistema técnico que permita que todas as atraccións teñan a mesma música ambiente ao mesmo tempo e un servizo de intérprete de lingua de signos na lectura dos pregóns son outras das medidas que o PSOE reclamará nesta moción. Ribeira acollerá este xoves a gala de entrega dos premios PEL da Deputación da Coruña. 92 empresas concorren nesta edición ao certame que repartiron total de 72.000 euros entre os galardoados.
Por primeira vez, Ribeira será sede da gala dos premios PEL da Deputación da Coruña. O novo auditorio acollerá o acto de entrega dos galardóns este xoves a partir das 7 da tarde. Concorren nesta sexta edición un total de 94 candidaturas que optarán a 5 galardóns. Ademais da mellor iniciativa empresarial nova e consolidada, distinguiránse como novidade este ano a mellor iniciativa empresarial verde e a mellor iniciativa transformadora do rural. Tamén se fará entrega dun recoñecemento especial ao mellor comunicador en materia de economía e empresa pola súa contribución á difusión do potencial económico de Galicia e das súas empresas. En total repartiránse 72.000 euros en premios. O xurado, encabezado polo presidente da Confederación de Empresarios da Coruña, Antonio Fontenla, reuniuse esta mañá en sede provincial para emitir o fallo que non se dará a coñecer ata o día da gala. O acto aberto ao público e con entrada gratuita dará comezo ás 7 da tarde. Estará conducido pola presentadora Marta Doviro e contará coa actuación do grupo boirense The Crooners Band. Rianxo segue a engrosar o seu patrimonio artístico e cultural grazas ao Festival Vila do Mar máis alá dos muros. Nesta quinta edición, 4 muralistas deixaron a súa pegada en varios espazos do municipio. Hai 5 anos xurdía timidamente en Rianxo da man da Asociación Ondiñas Mainas o Festival de Muralismo Vila do Mar. Hoxe, na súa quinta edición, a cita consolidouse xa como un referente no mundo das artes gráficas, con recoñecidos artistas de zona internacional. Comezou no 2018 con unha obra propia miña e de Lara Torres, que fomos os que iniciamos aí o proxecto en Rianxo a través da Asociación Cultural Ondiñas Mainas. E dentro desa asociación pois hai un equipo de traballo no cual estou que se chama Vila do Mar, e Vila do Mar fai o festival máis alá dos muros. Facemos moito énfasis no muralismo galego porque hai unha escena moi potente e creemos que hai que visibilizar, e buscamos espacios que sean interesantes en formato, que sean visibles, que sean atractivos para as artistas e que tamén provoquen un cambio no entorno, sí, en verdad. Nesta quinta edición foron 4 os participantes que quixeron plasmar a súa creatividade en diversos espazos da Vila Rianxeira, entre eles os galegos Mon de Van e Maz, a mexicana Paola Delfín e o dúo Tuimausen. Xa nos dixeron a localización é aquí moi preto da praia de Tanxil, pensamos que o mellor era como representar aí como unha escena de praia, ao final é unha representación dunha rapaza, tamén bastante veraniego a estética, ten unha sombrilla detrás, tamén os tonos da cara, non, así como roxizos e tal, queríamos representar un pouco eso, a praia e un pouco a zona de Rianxo. Tamén hai unha barquiña que aquí chaman Chinchorro, creo, pero un pouco ese é o tema. As creacións este ano emprazadas en Fachán, Fincheira ou nas inmediacións da praia de Tanxil engádense ás obras de anteriores edicións, sumando xa unha vintena de murais que contribúen a facer aínda máis atractiva unha vila xa de por sí fermosa como Rianxo. O pouco anda cerca dos 20, están bastante repartidos, non sempre foron tan concentrados aquí en Tanxil, hai en Araño, hai en Isorna, hai en Campo Maneiro, Lidia Cao pintou ano pasado en Campo Maneiro. Aí están espallados por aí a través da página web viladomar.gal ou viladomar.eu poden ver onde están situadas a esas localizacións, e se non na oficina de turismo de Rianxo lles poden facilitar a información. Varias localidades do Salnés e do Barbanza celebraron hoxe actos na honra da Virxe do Carme. Uns dos máis especiais vivíronse en Aguiño, onde os veciños puideron acompañar a patroa dos mariñeiros a bordo dun catamarán fletado polo concello. A localidade ribeirense de Aguiño viviu hoxe o día grande das súas festas do Carme. Tras a misa solemne, a patroa dos mariñeiros saiu en procesión acompañada dunha multitudinaria comitiva, encabezada polo alcalde e o patrón maior. A Día do Carmen na parroquia de Aguiño é unha festividade moi próxima, non, a poboación, basicamente, porque Aguiño vive do mar, a súa confraría pois tamén evidentemente demostra que as tradicións como esta procesión marítima pois se manteñen e son moi participadas pola poboación. Para nós, ademais de bonita, é todo un sentimento. Aquí vivimos dentro do corazón e non se pode explicar, é unha cousa que se sinte. Esta é unha moi boa idea, é unha maneira de que a xente pode disfrutar a procesión xa, pero moito mellor no mar, como ten que ser.
Moitos veciños e visitantes agardaban no porto a chegada da Virxe para vela embarcar e mesmo acompañala no seu percorrido marítimo. O Concello habilitou un catamarán con 200 plazas para que os veciños puideran participar na procesión. Antes non iban nos barcos, pero agora as leis estes cambiaron e agora hai que ir no... vai a virgen aí no catamarán, non sabes? E nos contamos que había moita xente, viñamos para a Virxe e pensamos que era na lonja. E resulta que é lá arriba na iglesia. E agora estamos aquí a esperar. A Virgen do Carme foi sempre con nós. E nós, como somos do mar, levámola tamén con nós. O posible é un día moi bonito, moi bonito, moi bonito, moi emotivo. E ten o seu valor. Una tradición moi bonita. Yo ya la he hecho varias veces con el barquito, pero no lo he sacado, pero bueno, iremos a verlo detrás con el catamarán e a pasar el día. Eu, a Virgen do Carme, a verdade que eu teño moita afición. Entonces, ao saber que había aquí a procesións, por viñamos. É unha creencia, apoiamos aos mariñeiros, eu que sei. Son Carmen, somos as dúas Carmens, e gustanos vir, e se nos deixan subir, pois moito mellor. Ademais dos que tiveron a sorte de poder subir a bordo, dúcias de embarcacións saíron tamén en procesión para render homenaxe á patroa dos mariñeiros nunha xornada moi emotiva que pon o mellor broche ás festas da Guiño. Pontevedra pon en marcha unha nova iniciativa para o público familiar. Trátase da actividade Pontevedra no Bandullo, un ciclo de roteiros pensados para a cativada onde se fía historia, patrimonio, anécdotas e gastronomía. Desenvolverase do 30 de xullo ao 2 de agosto. Estamos cansadas, non, de falar das bondades da nosa cidade e creo que unha das cuestións máis características de Pontevedra é que é un espacio extraordinariamente amável para os nenos e para as nenas. De aí a idea de traballar roteiros para familias e promover actividades que se poidan desenvolver durante o verán para todas as familias e que poidan disfrutar da cidade, pasear, coñecela un pouquiño máis e coñecer estas anécdotas. O pincho é no mercado, ao final de todo, comezamos na Praza da Peregrina, iremos Praza da Peregrina, Praza da Ferraría, Praza da Leña, Praza da Verdura, Méndez Núñez, Teucro, Navarra, a Rúa San Nicolás, abaixo de todo, e o Mercado de Abastos. Son 9 paradas. Os roteiros terán como fío condutor a historia de Pontevedra a través das súas prazas e da súa vinculación coa gastronomía. Tamén estarán presentes na Navarra, o bar máis lonxevo da cidade ou o Mercado de Abastos. Ademais, a proposta inclúe unha cata de produtos autóctonos locais e do país. Os paseos serán os días 30 e 31 de xullo e 1 e 2 de agosto ás 11 da mañá. Están pensados para a cativada maior de 5 anos, que poderá ir acompañada só dun adulto. O número de prazas é limitado por visita. A entrada de balde, pero é preciso inscribirse no correo electrónico paseapontevedra@gmail.com. A pasada fin de semana a festa dos Callos de Meis cumpriu 32 anos de vida e fixo en plena forma. A cita do domingo no campo da feira vendeu 5.500 racións deste prato, esgotando as existencias dispoñibles. Só en Garabanzos o Concello gastou 2.000 euros, aos que hai que sumar os 9.000 do resto de ingredientes. Por mor da suba dos custos de organización foi preciso incrementar o prezo da ración dos 8 aos 10 euros. Ademais da parte gastronómica, a carpa estivo amenizada pola charanga lambique e o dúo La Mecánica. Pero a degustación dos callos non foi a única actividade desta xornada das festas de San Bieito. O día comezou coa ruta BTT, que contou cun elevado número de participantes. Xa pola tarde a 7 o escenario foi da artista Guadi Galego e o domingo rematou por todo alto cunha pantalla xigante instalada na Praza de España para poder ver a final da Eurocopa entre España e Inglaterra. Viñemos fai moitos anos e agora repetimos este ano outra vez. Está bo día para ir comer callos. Perfecto día para os callos, hoxe. Tan riquísimos. Riquísimos. E o viño que tal? O viño, como é con gaseosa, non encontra moito sabor, pero bueno, está ben todo. Para baixar os callos queda ben? Sí, queda ben. Dixeron sobre 2.500, contábamos. 2.500 racións. Contábamos, pero eu creo que temos máis, E xente moita máis. E hai platos para todos? Vamos a ver se nos chega. A verdade é que é un esforzo importante, un esforzo persoal, moito traballo e tamén un esforzo económico, pero bueno,
A verdade é que cando chega o día dos calles pola tarde, pois todo ese traballo pois xa se olvida e recompensa pois ver que a xente che felicita polo funcionamento, porque os callos están moi bons. E bueno, a verdade é que hoxe o día pois tamén acompaña, non fai moito calor e a xente pois se anima moito a vir. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. As novas do día volve mañá con máis información a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.